O Consello da Cultura Galega vén de presentar a súa reflexión estratéxica sobre a cultura galega. Nese documento existe un apartado específico sobre a proxección exterior. As ideas básicas que nuclean este apartado poderíamos resumilas en dúas. En primeiro lugar, que a galega é unha cultura no mundo, é dicir, é un feito local e á vez tamén un feito universal, de tal maneira que existe unha liña de continuidade entre ambas, non existe contradición nin confrontación, senón que máis ben se retroalimentan mutuamente. Polo tanto, un cidadán responsable no mundo de hoxe non só é aquel que está comprometido coa defensa, a protección e o desenvolvemento da súa cultura de orixe, senón un cidadán tamén comprometido coa preservación da diversidade global. A segunda idea que inspira a reflexión condensada neste apartado é a relativa á consideración da cultura como unha manifestación da diplomacia pública. Polo tanto, a promoción exterior da cultura debe inserirse nunha estrategia global de promoción que teña en conta tamén os factores de índole económica e comercial ou político e institucional. Iso quere decir tamén que os actores que de alguna maneira participan da preocupación polo fomento da presenza exterior deben incorporar igualmente ás súas estrategias o valor da cultura como un referente que pode reforzar as súas estrategias. O apartado sobre a proxección exterior inclúe políticas, escenarios e medidas concretas que poden contribuir á proxección exterior da nosa cultura. En primeiro lugar, propón un esforzo de racionalización e aproveitamento dos recursos dispoñibles tanto dentro como fora do país, poñendo en valor todo ese capital relacional inmenso que ten Galicia á súa disposición e que non sempre aproveita doadamente. En segundo lugar, eludir a confrontación e tratar de aplicar medidas de carácter consensuado, sobre todo en aspectos claves como a definición da imaxe de Galicia, que debe de ter en conta non somente o que é o feito territorial, senón tamén o feito cultural. E, en terceiro lugar, define todo un catálogo concreto de cousas a facer en diferentes ámbitos, sinalando espazos xeográficos prioritarios e accións temáticas de carácter preferente que actúan en eidos elementais como a xestión da información, a participación en redes internacionais ou as accións de acupuntura cultural que poderían ser prioritarias para unha estrategia de proxección exterior da cultura galega. A conclusión básica que inspira este apartado da reflexión estratéxica sobre a cultura galega presentada polo Consello da Cultura é que o exterior é unha dimensión clave para o futuro da nosa cultura que se pode ver beneficiada non soamente polo recoñecemento exterior do noso feito cultural, que sempre pode favorecer a mellora da nosa autoestima colectiva, senón tamén polos beneficios económicos derivados dun esforzo de internacionalización da nosa industria cultural, o cal pode contribuir de forma decisiva a facer de Galicia un país máis viable na sociedade internacional contemporánea.